Un total de 458 intervencións. Este é o balance das actuacións realizadas polos bombeiros do Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña, con base en Boiro, ao longo do pasado ano 2022. O número de actuacións subiu nun 28% con respecto ao exercicio anterior, sendo ademais o ano con maior número de intervencións, dende a apertura do parque en 2004. A verdade é que o 2022 para nós foi un ano de moitísimas intervencións, 458 en total. Foi o ano que máis, desde que está o Parque de Bombeiros aquí en Boiro, pois, desde o ano 2004, pois foi o ano que máis intervencións tivemos. Por tipoloxías, as intervencións máis numerosas foron realizadas en accidentes de tráfico, cun total de 51. Séguenlle por esta orde incendios en vivendas e anexos, un total de 44, e incendios en vehículos, unhas 20. Tamén destacaron os 18 rescates de persoas e as 14 intervencións en incendios interfase urbana forestal e 2 de carácter industrial. Son intervencións pois, de todo tipo. As máis habituais tivemos os accidentes de tráfico, os incendios tanto en vivendas, en empresas, vehículos, tivemos bastantes incendios en vehículos este ano. E, bueno, un ano tamén marcado, evidentemente, tanto en xullo e en agosto, polos incendios forestais, tanto os que tivemos aquí no Barbanza como os que nos tivemos que desplazar este ano hasta o barco de Valdeorras, con medios materiais e de persoas que se desplazaron ata o barco, tanto bombeiros de Boiro como de Ribeira. Os meses do verán son ademais os de maior concentración de sucesos e os de maior traballo para o persoal do parque. A Semana Santa, neste ano, maio, xuño, agosto e setembro, pois son os meses de máis actividade, aínda que particularmente este ano, os últimos 3 meses do ano tamén foron os meses de que cando tivemos máis intervencións. De cara a este ano, dende o posto de Boiro insisten en que tratarán de incidir no tema da prevención, especialmente con campañas escolares. Seguiremos traballando nesta línea, xa vos podo adiantar que vamos a intentar facer máis tarefas de prevención no 2023, que vai ser unha das cousas que intentaremos levar a cabo. Dende o Parque Comarcal destacaron tamén a implicación de todo o cadro de persoal, non só da base de Boiro, senón tamén de todo o Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña, que co seu esforzo fixo posible dar o mellor servizo aos veciños durante o pasado ano, algo que se é necesario agardan seguir facendo ao longo deste 2023.